O Camiño Portugués de Santiago é o que pasa por máis vilas e cidades galegas de todas as rutas xacobeas. Iso non impide que pase por unhas paisaxes preciosas. Os peregrinos temos a oportunidade de facer unha ruta costeira, máis mariñeira e atlántica, ou unha ruta central, verde e rural. O Camiño Portugués Central é o camiño do Baixo Miño. O río Miño pasa por 3 provincias galegas, Lugo, Ourense e Pontevedra, e desemboca no Océano Atlántico. A ruta central é a ruta do Miño, unha ruta chá e pouco montañosa, chea de encanto grazas ás fragas polas que pasa. O camiño da costa é o camiño do Atlántico, o das vilas mariñeiras, dos cantís e do cheiro ao mar. Se nos decidimos polo camiño central, teremos que cruzar a fermosa vila de Tui, coas súas rúas empedradas, para dirixirnos a Canle do río Louro. Un pouco máis adiante, seguiremos a Canle do Miño e chegaremos á ponte coñecida como a Ponte da Veiga. Seguindo o noso camiño, haberá que pasar a Ponte de San Telmo ou das Febres. Segundo se conta, San Telmo ía en peregrinación a Santiago cando comezou a ter febre, o que lle fixo deixar o camiño e volver a Tui. Pouco despois morrería. Atopámonos a continuación por uns belos bosques de ribeira, paisaxe solitario e encantador que nos leva á aldea da Madalena. Cruzaremos logo unhas lousas sobre o río Louro. Estamos xa preto de Redondela, vila a que chegaremos despois dunha forte baixada. Queredes ver as paisaxes marítimas que nos ofrece o Camiño Portugués de Santiago pola costa? Acompañádenos porque comezamos o camiño dende a Guarda. A Guarda é o principio do Camiño Portugués pola costa. Se o peregrino vén de Portugal, ten que cruzar en barca dende Camiña. Nesta viaxe pola costa gozaremos do Atlántico e das preciosas paisaxes costeiras con sabor salgado. Dende o castelo de Santa Cruz temos miradoiro sobre a Guarda, en o que podemos aviscar o camiño que temos por diante nosa pola costa. O castelo de Santa Cruz é unha das fortificacións construídas para defendernos dos nosos irmáns portugueses no tramo final do río Miño durante a Guerra da Independencia. A Guarda é unha vila que vive por e para o mar. As súas casas mariñeiras, pequenas, estreitas e de cores, fálannos da súa grande tradición mariñeira. Para coñecer máis sobre a pesca de baixura, podemos achegarnos ao Museo do Mar. O edificio que alberga esta mostra etnográfica ao redor da tradición mariñeira é unha réplica do baluarte de Atalaya que houbo aquí noutra época. A capela de San Sebastián danos a benvida ao núcleo da vila mariñeira de Oia. No noso paso por Oia debemos dar un paseo polo senlleiro barrio do Arrabal, construído ao redor do mosteiro de Santa María de Oia. Aquí atoparemos mostras de arquitectura popular galega de grande beleza. A antiga Casa do Concello alberga hoxe a oficina de turismo, onde nos informarán sobre todos os segredos de Oia.
Chegaremos no noso percorrido a Cabo Silleiro, onde poderemos ver a Torre do Faro de 18 metros de altura que alumea dende 1924. Ao chegar a Baiona, podemos subir ao Monte de Sansón e xunto á Virxe da Rocha ver a paisaxe marítima. A escultura de 15 metros de altura feita en granito foi construída en 1930 e é obra do arquitecto Antonio Palacios. Nigrán conta con 3 pazos: o Pazo das Pías, o Pazo de Brito e o Pazo de Cea. O Pazo de Brito chamase así porque foi construído polo capitán de cabalería Martín de Brito e hoxe en día é a casa rectoral da parroquia de Nigrán. O Pazo de Cea é unha casa señorial do século XVI, construído polo párroco Juan de Cea. No século XXI pasou ás mans dun grupo hosteleiro que ten restaurante e celebra bodas. Para entrar en Redondela, pasaremos baixo o viaducto de Pedro Floriani, catalogado como ben de interese cultural e que foi inaugurado en 1876. En Redondela, un dos edificios máis emblemáticos do centro, a Casa da Torre, acolle o albergue público para peregrinos. No pasado, foi unha casa señorial fundada por Prego de Montaos. Ao saír de Redondela, dirixímonos a Arcade para cruzar o río Verdugo pola ponte histórica de San Paio. Aquí recordaremos que houbo unha das batallas máis importantes da Guerra da Independencia, que supuxo a retirada das tropas francesas de Galicia. Pasaremos logo por un antigo camiño empedrado de grandes lousas, por onde pasaba a vía romana 19 Breabella de Canicouba, e xa preto de Pontevedra, por Figueirido, Bollousa e Alcouce. Ao chegar a Pontevedra, camiñaremos polas súas rúas empedradas. Logo, sairemos pola Ponte do Burgo e continuaremos por un agradable camiño xunto ás marismas de Alba. O camiño ata Caldas é moi agradable. Nesta zona cultívase a uva albariña, da denominación de orixe Rías Baixas. No noso paso por Caldas poderemos pasar un tempo de descanso no Parque Xardín Botánico e na Carballeira de Caldas, nas marxes do río Umia. Este precioso parque naceu co auxe das augas termais de Caldas no século XIX. Este espazo foi declarado ben de interese cultural no ano 1962. Antes de saír de Caldas, temos que cruzar o río Bermaña pola ponte medieval. Saúdanos ao principio do seu paso un cruceiro. Por esta ponte pasaba a vía romana 19 do itinerario de Antoniano. A actual ponte foi construída no medievo sobre a antiga, que viña da época do Imperio Romano. Tras deixar o núcleo de Opino, xa en Valga, comeza o Monte Castelo, cunha preciosa paisaxe xunto ao río Valga. Aquí podemos atopar aínda antigos muíños. Padrón, ademais de ser un dos puntos máis importantes da tradición xacobea, é unha vila chea de encanto, con fermosos espazos de descanso como o Paseo do Espolón ou o Parque Botánico Artístico. No noso camiño pasaremos polo Pazo de Faramello, en Rois, que se atopa nun fermoso entorno natural atravesado polo río Tinto. O río linda co camiño de Santiago portugués e nas súas orelas podemos facer unha parada e disfrutar das fervenzas naturais. O Milladoiro chámase así porque era aquí onde se aseonllaban os peregrinos ao ver a catedral ao lonxe, e no agro dos mosteiros cando divisamos Santiago de Compostela.
A Alameda de Santiago é un lugar de descanso para os santiagueses e para os peregrinos. Dende aquí temos unhas preciosas vistas do noso destino, a Catedral.